Na Pastoriza, somerxémonos na Reserva da Biosfera Terras do Miño, nas inmediacións da Lagoa de Fonmiñá. Neste espazo natural emerxen as augas subterráneas do principal río de Galicia, o Miño, que inicia o seu descenso a uns poucos quilómetros no Pedregal de Irimia, na Serra de Meira. A lagoa natural de orixe kárstico é a primeira gran contribución ao caudal do Miño na súa conca alta. A súa contorna, acondicionada con pasarelas de madeira para camiñar ás beiras do Miño, é un lugar ideal para gozar da quietude e serenidade da natureza e da arte da pedra. Nesta área recreativa instaláronse varias esculturas de figuras lendarias, a dun peculiar Neptuno creada por Fernando Villapol, e o monumento ao río Miño, conxunto escultórico obra de Manuel Mallo e Magín Picallo, que representa o rei galaico Breogán. A este museo ao aire libre súmase unha peza emblemática de Galicia, un cruceiro de granito. Nas inmediacións sitúase o Centro de Interpretación do Alto Miño, integrado na paisaxe deste enclave chairego de Lecer.